Ola, eu son Andrea Vázquez e son a profesora do Dual Natura 2 de Amicos. Os meus alumnos están aprendendo unhas competencias clave para nun futuro desempeñar un traballo. Estamos facendo actualmente labores medioambientais, ademais de ter unha parte teórica, teñen unha parte práctica. Están facendo diversas tareas relacionadas co medio ambiente. O recollida de residuos, eso fano de diversas formas, fano a pé, en kayak, tamén recollen residuos non só de fondos mariños, senón tamén o fan nas beiras dos ríos e, ademais de eso, estamos levando a cabo un proxecto que é de reinserción de especies en peligro de extinción. As especies que estamos traballando serían laminarias, gorgonias e zosteras. Pois eu nun primeiro momento non coñecía nada de discapacidade ata que enterei no centro e a verdade é que se aprenden moitas cousas. Pois unha delas é a traballar e a relacionarte con xente con discapacidade, que a verdade é que non é moi diferente de relacionarte con calquera persona. Outra delas é que ti asumes que esas persoas van a ser moi dependientes ou que teñen moita discapacidade. En moitos casos, sí que en algúns casos é verdade, pero en moitos casos non é así. En moitos casos só teñen unha discapacidade en algúns ámbitos. Pois, por exemplo, teño unha das miñas alumnas, cóstalle moito facer textos que teñan coherencia e ten máis problema a hora de expresarse. Pero despois, por exemplo, é boísima en xeografía. A ela preguntaslle calquera camiño e sabechos decir todo sen problema. Entre outras das nosas labores, nós facemos tamén moitos talleres de sensibilización con escolas, empresas e diferentes asociacións para explicarlle todos estes proxectos que levamos a cabo en Amicos. A admiración por elas é cando traballaban con nenos nos talleres que facíamos na Lonxa, que é onde temos un dos puntos de reinserción de especies mariñas, nada, que lle gustaba moito traballar cos nenos e que o facían super ben. A intención que lle poñen é o empeño a facer as diversas tareas que teñen que facer ou calquera actividade, incluso teórica que lle poñas, pois mostran moitas ganas de facer as cousas. Outra das cousas sería pois os momentos de risa que me dan, son inolvidables. Que recomendaría traballar en Amicos a todo aquel que lle guste a natureza e sea moi empático, ademais lle guste socializar, porque é o labor que facemos día a día.